Ata 10 tipos de residuos diferentes poderánse depositar no punto limpo móvil da Ribeira. Este camión guindastre cun módulo de recollida selectiva percorrerá as parroquias de todo o municipio cunha periodicidade semanal ou quincenal para facilitar a reciclaxe a todos os veciños independentemente de onde residan. Un novo punto de recicla que servirá para levar por todas as parroquias do noso municipio, como xa anunciamos todos ao principio do goberno, que as parroquias serán importantes e consideramos que isto é un punto importante para as nosas parroquias. O punto móvil está dotado con 10 contedores independentes para o depósito de tintas, aerosois, pequenos electrodomésticos, dispositivos electrónicos, xoguetes, lámpadas, envases contaminados, aceites usados, pequena chatarra, cargadores, pilas, batería e téxtil. Tamén prestará servizo auxiliar a Brigada de Obras. Este punto móvil trátase de precisamente iso, non facilitarlles ás persoas que poidan nas parroquias ou dende algún barrio de Ribeira facer esa separación e ao mesmo tempo que lle sexa o máis cómodo posible. Por iso, pois, este camionciño tan cuco que temos aquí vai estar agora no Concello de Ribeira, non só para levar pois o punto limpo móvil ás diferentes zonas que comentábamos, senón para tamén axudar na Brigada de Obras ou de servizos municipais a facer as súas tarefas, non? Pensamos sempre nunha sinerxía de varias áreas, porque sabemos que hai necesidade pois de facilidades, non, para os camións, etc. Entón, pois, de paso, obviamente, que pensamos no punto limpo móvil, pensamos en aproveitalo para todas estas cousiñas que sabemos que os departamentos técnicos e demais o necesitan. A posta en marcha deste novo servizo supuxo un investimento de 108.000 euros financiados con cargos fondos europeos Next Generation.